Toca y es alumnado de sexto de educación primaria, con obra de teatro ¿Qué consulta más tola? Por favor, intentad estar en silencio. Un fuerte aplauso para todos ellos. Atopeime coa señora Monxa, estaba yo contando que o meu marido
ducharse, siga. E ir al río a lavar la ropa. No, a mí no me gusta sopa. Decía ayer que mi marido, que se llamaba Xano Ferreiro, era ferroviario. ¿Ferreiro o ferroviario? ¿En qué quedamos? Ben, sí, eso ya lo he dicho, pero dígame a qué veo al médico. ¿Que a qué viene? Pues no lo sé. Verá ustedes, es que se me vaya memoria. Pues trate de recordar y dígame qué le pasa. No, sí, ahora acórdome. Yo vine aquí por una ramiña de perejil. ¿Con qué final? O médico viña solamente por una ramiña de perejil. Isto é o colmo. Pero vostede que cree? Aquí non temos. Pois se non teño perexil, eu voume correndo que se me fai tarde para ir ao médico. Pero se o médico son eu. E eu xa non son. Son alcalde da capela. Isto é o colmo. Vaya unha forma de comenzar as consultas. Quero unha pobre velliña. Non me irrito, é verdade, non quero irritarme tan cedo. Así me gusta. Podo pasar xa ao seguinte paciente? De acordo, enfermeira. O señor Paquito, consulta, por favor. Moi día, doutora. Atópome moi mal. A ver, dígame que nota. Pois se toca aquí. Ai, doeme. Doelle o peito. Alguna cousa máis? Pois se toca o nariz. Ai, doeme. O peito, o nariz. Alguna cousa máis? Pois se toca aquí. Ai, doeme. O peito, o nariz. Ten sentido. A perna xa non tanto. Pois se toca o cu. Ai, doeme. A ver, que teño unha sospeita. Hace que quise a mal. Ves, doutora, estoy fatal. Doeme hasta os dedos. Non, home, non. O que ten é o dedo roto. O dedo roto. Enfermeira, lévese de aquí este paciente que lle poñan xeso. Pero que pasa hoxe? Vaga a pasar o seguinte paciente. Moi ben, doutora. Don Alberto Canarias o Cascarrabias, pasa consulta, por favor. Meu Deus, Don Alberto Canarias o Cascarrabias. Este é un paciente moi túzaro, sempre ben, protestando e pelexando por todo. Home, Don Alberto Canarias, moi bo día. Como que vos días? Como que vos días? Moi malos días. Ben, non se enfade, como a vostede queira. Como que non me enfade? Teño razóns demais para enfadar. Non é iso, quería decir que a min damos mesmo, para o que vostede queira. Pero como pode dicirlle unha doutora a un paciente que lle dá igual? Que clase de doutora é vostede? Non é iso, quería decir, bueno, nada, dígame o que lle pasa. Que me pasa? Iso dígame vostede que para iso é a médica. Ben, sí, quería decir que lle pasa para estar tan irritado. Eu estou irritado! Non se esconde de a cara, cobarde! Eu estou irritado! Eu creo que sí. Pois claro que estou irritado. Teño motivos para estarlo. Pregúnteme por que estou tan irritado. Por que está tan irritado, don Alberto? Porque non puiden dormir. Non peguei ollo en toda a noite. Pois se ese é o problema, eu garántolle que yo podo solucionar. A ver, pareceme a mí que se cree vostede moi listiña. Non é iso. Só son unha médica e podo asegurarlle que vostede padece un pequeno trastorno no seu ciclo do sono, chamado vulgarmente insomnio. Pero para iso existe unha manciña chamada somnífero que cunha pastillinha dormirá vostede como un lirón. E xa está? Sí, señor. E quedase dormido, bicho? Cae como un tronco. Espera. Se xa dicía eu que vostede era unha mala médica, pódeme dicir quen lle vai dar as pastillas ao bicho? Pois vostede mesmo. Non, eu non, ou quere que me morda? Bicho, pero de que bicho me está vostede falando, me de Deus? Do can da miña veciña. Eu cada vez decátome menos.
Será porque vostede é unha mala médica. A cousa está ben clara. A ver. Vamos comenzar de novo. Vostede ven a miña consulta dicindo que non pode dormir, de acordo? Sí. Eu recetulle unhas pastillas para o insomnio. Sí. Pregúntolle, vai tomar as pastillas para o insomnio? No. E di que vai dar as pastillas ao can da súa veciña? Sí, iso é. Pois non me entero. Non se entera porque vostede é unha ignorante e ademais unha mala médica. Por que sou unha mala médica? A ver. Porque non se interesou pola causa do meu insomnio ao decirlle que non podía dormir. Vostede tiña que preguntarme por que non podía dormir. Pois pregúntolle agora, por que non podía dormir, don Alberto? Porque o can da miña veciña non para de ladrar. Virxen Santa. Non se quede ca boca aberta que lle van a entrar as moscas. E diga, doulle as pastillas ao can ou non? Non, este somnífero é para as persoas. Os animais non lle fai efecto. Vai a vostede ao veterinario. E despois de estar aquí media hora, mándame ao veterinario. Con razón di todo o mundo que vostede é unha mala médica. Voume para a miña casa e xa veré que fago co can. Que firma de home. Se por min fora non atendería máis. Voume tomar un tranquilizante para poder continuar a consulta. Doutora, non é bo que se tome tantos tranquilizantes, que se vai quedar dormida. Pero se non tomei ningún. Mellor, así podo pasar xa o seguinte paseo. Vale, pero como perdo os nervios non respondo. Moi ben, doutora. Vostede que... Séntese aí e dígame o que lle pasa. Oa. Como di? Que venga subo. Oa. Que a mesa bo? Está vostede todo. Que me doe a moa. Que lle doe a moa. Moi ben, abra a boca. Ah, si, sí, xa vexo. Ten unha moa picada. Maldita moa. Picouse ya moi mala e por iso lle doe. Pero antes voulle dar unha tunda a esa moa que se vai enterar o que vou. Voime ver o eco? Sí, pero logo lle pasa, vostede non se preocupe. Enfermeira, os alicates, o desaparafusador e chave inglesa. Aquí é ben, doutora. Sí, están en perfecto estado. Pero antes voulle dar unha tunda a esa moa que se vai enterar o que vou. Un momento, que é vostede? Vai me pagar unha tunda? Non, a vostede non, por Deus. Eu non lle pego nunca aos meus pacientes. Ah, vale. Referíame a súa moa. Mire, para comezar, darélle un martelazo así. Por ser tan mala. A miña moa? Sí, a súa moa. Vostede non se preocupe. E despois, vou coller os alicates e vou unha retorcer e sí. E sí, por darlle a vostede. Pero que lle vai facer iso? A súa moa. Vostede non se preocupe. E para rematar, clavarillo desa parafusador, sacareina, tirareina, pisareina na quizareina, por ser tan mal. Ara. Abra a boca. Moi, doutora, xa non ten que facerme nada. Vese que asustou e xa non ten que facerme nada. E que xa non lle doe? Xa non me doe, xa non me doe. Ai, outra vez me doe. Séntese, home, séntese. Enfermeira, o martelo que llevou a tizar a moa. Aquí está, doutora. Gracias, doutora. Espera, doutora. Que pasa agora? Que xa non me doe, que xa non me doe. E que xa non lle teño que facer isto. Voume pa miña casa, voume pa miña casa. Ai, outra vez me doe. Séntese, home, séntese. Que lle vai facer agora, moa? Que lle vou facer? Que lle vou facer? Vou por a broca e nun pisplas está rematada. Enfermeira, a broca xa. Aquí a ten, doutora. Espera, doutora. Que pasa agora? Que xa non me doe amor. Xa non lle doe amor? Sí, doerme. Pero...
pero acabo de cagarme en los pantalones. ¡Espere! ¡Espere, hombre! ¡Que si no! ¡Me voy a cortar tu cuerpo con un ascensor! ¡No te lo niego con un ascensor! ¡Os está usted de todo! ¡No! Doctora, llame a mí que se pase un poco con este último paciente. Pero si con él no me metí, fue con su mamá. A mí no me engaña. Ustedes hizo todo esto para que se cagaran los pantalones. Que... Bueno, vale. Estaba muy cansa y nerviosa. Guarda esta herramienta y se haga pasar al siguiente paciente. Muy bien, doctora. Las siguientes pacientes son dos más gemelas, Pamela y Carmela. Muy bien, enfermera. Pamela y Carmela, pasen a consulta, por favor. Buenos días, doctora. Buen día, decídeme, ¿cómo vos chamáis? Somos las irmás gemelas, Pamela y Carmela. Eu son Pamela, irmá xemelga de Carmela. Eu son Carmela, irmá xemelga de Pamela. Enteróse ben? Sí, moi ben. Pensamos que non. Vamos a cambiarnos. A ver, doutora. Quen son eu e quen ela? Ti Carmela e ti Pamela. Non acertou. Eu son Pamela, irmá xemelga de Carmela. Enteróse xa? Eu son a súa aboa. Vale a liñarte e decídeme que o que vos pasa. A que viñestes ao médico as dúas xuntas? Vimos xuntas porque somos xemelgas, xa lle dixemos. E que ten que ver? Pois que todo facemos a vez. Comemos a vez, bebemos a vez e poñemos malas a vez. E tamén peideades a vez. Que marrán é vostede! Bueno, deixa de marearme e decídeme que é o que vos pasa. A min, doutora, doi na cabeza, a garganta e teño tose. Está claro que a vostede non ten gripe. E a vostede que lle pasa? Que tamén teño gripe. Pero dígame que síntomas ten. Doi a cabeza, a garganta e tamén ten tose. Non, a min pícame as orellas e apretame os zapatos. Que? O que lle dixo, que a min pícame as orellas e apretame os zapatos, nada máis. E por iso vengo ao médico? Sí, é porque se o irmá xemela de Carmela e as dúas poñemos malas a ver e nos pasan as mesmas cousas a ver. Pois agora non lle pasa o mesmo, porque ti non tes gripe e ela así. E vostede que sabe? Eu teño mesmo carmiña irmá e xa está, que para iso somos xemelas. Con que eu que sei? Con que eu que sei? Os vou yo dicir. Doutora, tómense o tranquilizante. Atópase xa mellor? Si, xa me atopo mellor. Pero lévese de aquí estas dúas irmás xemelgas que me van volver tola. E vai nos botar aquí sen recetarnos nada. A que ten gripe, receito un antigripal. Eu tamén me tomo antigripal. Non, a vostede se lle pican as orillas labias, que seguro porque as ten sucias. E se lle apretan os zapatos, quíteos e tires o lixo. Pero como os vou tirar? Se son novos. Pois non os tire, fa o que vostede queira. E vostede toma receita e compre o antigripal. E agora ides marchar de vosas dúas e deixenme en paz. E sabes que imos facer? Si, sí, mercaron os zapatos novos e as manciñas. Pois non, imos mercar nos bikinis e imos de vacacións ao Caribe. Adeus. Entón, para que viñero co médico? Iste o colmo. Iso ten vostede toda a razón. Veñero mesmo a médico que a Carrefour. Pois que se lo va a ser. Bueno, atópase xa tranquila. Si, sí, xa me atopo tranquila. Faga pasar o seguinte paciente. Moi ben, doutor. Bos días, tía. Se vostede a doutora do Pazco? Sí, séntese aí e dígame o que lle pasa. Pois verá, vostede. Pois non lo sei. Como que non o sabe? Non lo sei, porque unhas veces atópome mal e outras atópome ben. Bueno, imos ver.
Imos comenzar por arriba. ¿Qué tal anda a cabeza? Ay, a cabeza, doctora. Unas veces va y otras veces ven. Qué raro. ¿Y a garganta duele? A garganta, unos días duele y otros días no me duele. ¿Es grave, doctora? Pues no lo sé. Imos ver. ¿O corazón duele? Ay, el corazón. Unos días siento y otras veces no lo siento. Bueno, eso normal. Imos ver el estómago. ¿Fai ben a digestión? A digestión fago, no la fago. Por un día, con dos un día. ¿Pero duele? Pues verá, parece que me duele, pero no me duele. Bueno, imos ver o ventre. ¿Fai vostede de ventre? Unos días sí y unos días no, cando me da gana. ¿Qué cosas tengo usted? Es grave, doctora. Recéteme algo. ¿Ve usted esta receta? Sí, doctora. Pues se ve, se quiere, vaya a comer a la farmacia. ¿Ese no quiere? No vaya. Se va a comer a merque. ¿Ese no quiere? No a merque. Se a merque, cúrase. Ese no, no se cura porque yo fago que ya do, pero no ya do. ¿Está de por qué? Porque... eu non son o médico, son a señora da limpeza que me pillaste deslimpando o esqueleto. Bueno, e agora voume, que teño moitas habitacións por limpar.